Episodio 18. A historia non é para fanboys. A Revolución Rusa. Boa tarde, domingo 26 de marzo, último domingo de mes, onde dormimos unha hora menos polo cambio de hora. Entramos no horario de verán e parece mentira, esta semana a neve foi a protagonista, obrigando mesmo a suspensión das aulas no interior do noso país. Son José Antonio Martínez e acompañareivos nesta viaxe no tempo. Facemos historia. Un percorrido sonoro a través do tempo. Un podcast para quen gostan da historia. Unha viaxe no tempo desde Galiza e en galego. A liberdade de expresión é dicir o que a xente non quere ouvir. George Orwell. En 2017, centenario da Revolución Rusa. En este episodio imos viaxar a San Petersburgo, ou máis ben a Petrogrado, como a rebautizou o zar ao comezo da Primeira Guerra Mundial. De novo San Petersburgo tras un paso de 66 anos como a Leningrado. En resumo, viaxaremos á capital do Imperio Ruso en tempos do zar Nicolás II. Xa choveu, aquí en Rusia. Mais é un acontecemento que se vive no noso tempo. Por exemplo, antonte chegoume a través do Twitter, lembrade, a miña conta @facemoshistoria, pois chegoume a través do Twitter unha invitación para revivir a Revolución Rusa, participar na Comisión de Outubro, que pretende unir e coordinar a todas as persoas do Estado que queran, entre comiñas, conmemorar a vitoria das clases populares nesa revolución. Nós achegámonos a historia como entretemento para coñecer, aprender, pasar o rato, reflexionar un pouco ou entender un pouco máis a sociedade que estamos a vivir. Para facer historia, compre tomármonos unha certa distancia, e non só no tempo, sino tamén sentimental. No achegamento que poidamos facer ás revolucións rusas, atoparemos posicionamentos onde se mesturan reflexións sereas con posturas que hoxe poderíamos denominar de auténticos fanboys. E que isto dos fanboys? Este termo moi utilizado hoxe no mundo da tecnoloxía, do fútbol ou da música. Que un se ascribe a un grupo e casi sen decatar comeza a potenciar o positivo do mesmo e do mesmo xeito a minimizar o negativo. Pois no tema que nos vai ocupar neste episodio atopamos o mesmo. Incluso non me toques a revolución ou a victoria das clases populares para un. Fronte aos que ven na revolución de outubro todos os males, a orixe do totalitarismo estalinista, o demo do comunismo. A ideoloxía, convertida en crenza, case a nivel relixioso, condiciona a nosa visión. Mesturamos moitas veces, mesmo sen nos decatar, ideoloxía e análise histórico. A realidade, máis que nunca, é da cor do vidro con que se mira. E non é o único caso. Neste ano celébrase o 5º centenario da Reforma Protestante. Xa falaremos dela noutro episodio. Haberá quen afronte como un tema histórico e haberá quen afronte como unha cuestión de fe. Haberá non, hai non. Hai quen é quen de atender as interpretacións diferentes dos mesmos feitos e hai quen as observa como un ataque ás súas conviccións máis íntimas. «1917 é o centenario da Revolución Rusa. O primeiro que deberíamos dicir é que é máis axeitado falar de revolucións rusas. Nese ano houbo dúas revolucións, a de febreiro e a de outubro, mas tamén teríamos que falar da de 1905, co que cando menos teríamos que falar de tres. 1917 é o 1789 da Revolución Francesa, pola súa importancia simbólica. É a data coa que identificamos a revolución. Mas como en Francia, a revolución non consistiu únicamente na toma dun pazo, a Bastilla en París ou o de inverno en San Petersburgo.
As revolucións rusas enmarcaríanse nun proceso de cambio en Rusia que se estendería durante un século dende a década de 1860 até a morte de Stalin en 1953. Mas se queremos circunscribir máis o que ali aconteceu, podemos establecer que os procesos revolucionarios en Rusia abrangueron un cuarto de século, dende principios do século XX até 1924, coa morte de Lenin. Para moitos, ampliar así este período pode ser un intento de restar importancia á Revolución de Outubro de 1917, esa denominada a da victoria das clases populares, encadrando-a nun momento histórico máis longo. Pode ser, mas en nada perde a súa singularidade e a súa importancia. Se seguimos a falar da Revolución Rusa é polo éxito de outubro de 1917, o nacemento do primeiro país con ideoloxía comunista na historia. Ao longo do século XIX houbo moitas revolucións liberais, e aínda que en Rusia tamén as houbo, segue a ter o seu papel na historia pola Revolución Bolchevique de outubro. O proletariado non se pode apoderar do poder por unha insurrección espontánea. León Trotsky. E que conduciu a Rusia a este período revolucionario? Pois temos un país, un imperio, que a principios de século ocupaba un sexto das terras emerxidas do planeta, con trazos dunha sociedade do antigo réxime. Unha economía baseada na agricultura, co dominio dos cultivos de subsistencia, unha monarquía absoluta de orixe divina, e unha sociedade que, sen ser estamental, era herdeira desta estaba moi lonxe de garantir a igualdade de dereitos entre todas as persoas. Se o antigo réxime non podía dar respostas á Europa do século XIX, tampouco a Rusia de principios do século XX. Os Romanov decatáronse diso, e así foron introducindo paulatinamente cambios para dar unha saída ao seu país. Non había ningún século que eliminaran a servidume, abriran universidades para formar a poboación e fomentaran o desenvolvemento industrial do país, favorecendo a creación de industrias e animando a construción do ferrocarril, moitas veces na man de capital estranxeiro. Todo, mais sen tocar o seu poder autocrático. Van ser as guerras, e fundamentalmente a Primeira Guerra Mundial, as que marquen a fin deste mundo. A Rusia zarista era un réxime atrasado economicamente, mas con grandes ambicións territoriais. Imos ver os rusos participando activamente nos conflitos territoriais no leste de Europa e no Mar Negro do século XIX. Nos enfrontamentos co Imperio Otomán, outra das grandes potencias da zona en decadencia, conseguiron ampliar o seu territorio. A busca da grandeza imperial, a ansia expansionista, é o que os leva ao Pacífico, a ocupación de Manchuria e a guerra contra Xapón en 1904-1905. O zar non é consciente das limitacións do seu país e minusvalora o poder xaponés. A guerra terminará cunha desfeita rusa, perdendo grande parte da súa armada e estará detrás dos acontecementos que expliquen a Revolución de 1905 en San Petersburgo. 1905 demostra a incapacidade do zar para manter o seu réxime autocrático. Existe unha sociedade que reclama a súa participación na política e que son quen de se organizar, dende as universidades ata as fábricas. Malia a súa posición, o zar terá que permitir a creación da Duma. Ponse fin, en principio, ao seu réxime. Convértese nunha monarquía constitucional limitada, resida por unha constitución e co pobo representado a través do Parlamento, a Duma. Parecía que Rusia avanzaba na vía dos outros países que adoptaran as revolucións liberais. A Revolución de 1905 ficou no papel. Menos dun ano despois, o zar disolveu a primeira Duma, sen que se producisen levantamentos contra esta decisión. Sentíndose máis seguro, coa excusa dunha loita contra o terrorismo, iniciou unha represión violenta que lle permitiu desestabilizar os grupos opositores e revolucionarios. Moitos foron asesinados, outros encarcerados e outros tiveron que fuxir do país, mentres que os líderes das distintas faccións e movementos loitaban entre sí por impor o seu xeito de levar a cabo a revolución. Esta revolución foi o primeiro intento de acabar cos vestixios do antigo réxime en Rusia, mas os resultados, a fin, parecen pobres. A estrutura económica, política e social permanecía igual. O zar continuaba a ser un monarca autocrático, detentando todo o poder.
mentres que a riqueza e a terra continuaba en mans da nobreza. Facemos historia. Unha viaxe no tempo. E o zar veuse arriba. Fálase moito de incapacidade política, mesmo da ineptitude das élites da sociedade rusa. Nicolás II non só non foi quen de dar resposta aos graves problemas que afectaban o seu país, senón que só utilizou a represión con quen se movilizaban dende principios de século na busca de cambios. Incapaz de entender a realidade do seu país, a pobreza e o atraso en que estaba sumido, entrou na Primeira Guerra Mundial, un conflito para o que non estaba preparada nin pola capacidade do seu exército nin pola súa situación económica e política. As derrotas foron sucedéndose e a guerra parecía non ter fin. A oposición da guerra foise impondo na sociedade, cansa de tanto sufrimento e mortes. Calcúlanse uns 7 millóns de mortos. Sucedíanse as desercións na fronte e os efectos do conflito sentíanse na retagarda. Carestía de alimentos e de produtos básicos, fame, peche de fábricas, debido á imposibilidade de se aprovisionar de materias primas e de fontes de enerxía, co conseguinte aumento dos despedimentos e do desemprego. A suba de prezos uniuse un inverno moi frío e duro, que parece que sempre xoga un papel central na historia de Rusia, e senón que llo digan a Napoleón e posteriormente a Hitler. A situación era dramática. E como xa contamos noutro episodio dedicado a Sofía Casanova, unha manifestación do 8 de marzo protagonizada polas mulleres en Petrogrado e que foi reprimida con dureza polas autoridades, acabaría por estenderse e converterse nunha insurrección popular e nun movemento revolucionario que finalmente derrubou a monarquía e o antigo réxime. Sabía tempo que o zar non estaba na capital. Desplazárase á fronte. As reiteradas desfitas militares, a incapacidade da nobreza rusa que monopolizaba os cargos e a dirección do exército levou o zar a tomar a dirección da guerra directamente. Isto só tivo consecuencias negativas para Nicolás II. Demostrou en primeira persoa que a súa capacidade de mando militar en nada era mellor que a dos seus xenerais e vinculou a súa figura á guerra, asociando coa desfeita, as mortes e o sufrimento da conxunto da poboación, nun momento en que esta guerra era repudiada pola maioría. Por outra banda, o abandonar a corte deixou nun desgoberno o país. Boa proba de todo isto é que primeiro descuidou os sinais e a gravidade dos feitos, e cando alertado desde a corte quiso volver para tomar o mando, non foi quen, nin tan siquera de chegar a San Petersburgo, ao quedar bloqueado pola folga de ferrocarrís a que se unira ao levantamento de febreiro. Cando chegou á capital, só lle quedou unha opción, abdicar. Era o 2 de marzo de 1917. A revolución, desta vez, triunfara. Os bolxeviques botáronse á rúa seguros da súa forza e decididos a vencer ou morrer. Para eles é unha causa real a da paz e a das súas reformas agrarias. Sofía Casanova, crónica para ABC da Revolución de Outubro. Os acontecementos desenvolvéronse rápidos. O Parlamento, a Duma, formou un comité provisional e un goberno provisional, mentres que militantes menxeviques e bolxeviques organizaban un consello, chamado Soviet, para representar a obreiros e soldados. Este Soviet aceptou o goberno provisional, na espera da convocatoria de eleccións para elixir unha asamblea constituinte. E todo isto antes da abdicación de Nicolás II. A Revolución de Febreiro de 1917 foi unha revolución liberal. A un goberno liberal sucedeu no outro liderado por socialistas moderados. Rusia viviu nesta etapa un momento democrático único. Proclamáronse as liberdades individuais, recoñecendo a igualdade de dereito de todos os cidadáns, suprimindo calquera discriminación, xa de clase, étnica ou relixiosa. Estableceuse o sufraxio universal, incluindo as mulleres. O goberno buscaba convertir a Rusia nun réxime parlamentario occidental. E para dar os primeiros pasos, avanzaron para convocar unhas eleccións municipais e outras para a Asamblea Constituinte. Mentres, os soviets seguíanse a organizar nas fábricas, nos barrios e nas aldeas, até se organizar un primeiro congreso de soviet de toda Rusia.
Foi a postura respecto da Primeira Guerra Mundial o que finalmente debilitou e fixo fracasar a Revolución de Febreiro. Ante a dúbida de se manter na guerra, malia oposición no país, ou de se manter para evitar unha posible guerra civil interna, o goberno optou por continuar no conflito, posiblemente co desexo de se homologar as outras democracias europeas e non deixar os seus aliados Francia e Gran Bretaña. Esta postura ante a guerra rachou a unidade entre as forzas revolucionarias e favoreceu a radicalización dos posicionamentos. Lenin, líder bolchevique, xa estaba no país de volta do exilio suízo. Fora Alemanha quen financiara a súa viaxe, na busca de complicar aínda máis a crise política no interior de Rusia, dificultando aínda máis o seu papel na guerra. A situación en Rusia cada vez era máis complicada. No interior, no rural, a revolución estaba incontrolada, reinando a anarquía con continuas pillaxes. E nas vilas tamén dominaba a anarquía. En outono comezan os intentos de derrubar o goberno provisional. Os bolcheviques, aliados aos anarquistas, tentan acceder ao poder apoiándose nas enormes manifestacións de soldados que se negaban a ir a combater na fronte. A resposta do goberno foi unha forte represión que obrigou de novo a Lenin a fuxir do país, sendo Trotsky encarcerado. Os sectores conservadores pedían man dura, mais Kerensky, o líder do goberno, comprobou persoalmente que esta vía autoritaria era un fracaso, xa que o goberno non tiña capacidade para impor esta liña de forza. Os bolcheviques, que un nome que en ruso significa maioría, na realidade eran pouco numerosos, mas dominaban a situación a través do seu papel relevante nos soviets e nas organizacións locais. O goberno tentou restaurar a súa autoridade e reforzar a súa legitimidade. Kerensky convocou unha conferencia con máis de 2.000 delegados de todo o país, agás os bolcheviques, e proclamou a República. Mais para Lenin isto xa non tiña ningún valor. Volveu do exilio en Finlandia á véspera da apertura desta conferencia, mentres que os bolcheviques convocaban un segundo congreso dos soviets, ao tempo que coa axuda dos socialistas revolucionarios estaban a organizar un golpe de Estado. E o triunfo do golpe de Estado bolchevique do 24 e 25 de outubro demostra a impotencia do poder do goberno de Kerensky. O goberno provisional é destituído. Triunfou a Revolución de Outubro. O 7 e 8 de novembro de 1917 tivo lugar o segundo congreso dos soviets. Baixo a dirección de Trotsky, o Congreso votou dar todo o poder aos bolcheviques, onde xa non formaban parte nin menxeviques nin socialistas revolucionarios. O novo poder bolchevique tomou as dúas primeiras decisións, retirarse da guerra e proceder ao reparto da terra entre os campesiños. A revolución aínda non acabara. Abriuse un período de guerra civil que vai enfrontar a bolcheviques, o Exército Vermello, contra as forzas contrarrevolucionarias, o Exército Branco. Nun país destrozado pola Primeira Guerra Mundial, este novo conflito vai se estender até 1923. Malia o apoio que o Exército Branco recibiu dos exércitos estranxeiros, sobre todo dende finais da Grande Guerra, serán ao Exército Vermello os bolcheviques quen finalmente levarán a vitoria. Unha vitoria que deixaba atrás outros 2 millóns de mortos en combate, sen contar os mortos pola fame, doenzas e a represión posterior, que supera en moito os falecidos no conflito. En 1917, ninguén en Europa podería pensar nas dimensións do que ia supor a Revolución Rusa. Non foron só 10 días que conmoveron o mundo, como relatou o xornalista estadounidense John Reed, testemunha da Revolución de Outubro. Nace un novo país, a URSS, que marcará de tal xeito a historia que hai quen defende que o século XX comezou en 1917 e rematou en 1991, ano da caída deste país. 1917 é tamén o ano da entrada na Primeira Guerra Mundial dos Estados Unidos, a constatación da súa hexemonía mundial. O réxime bolchevique soviético durará 70 anos, espertando odios e amores enfrontados. Mais isto é outra historia, ou a mesma, mas noutro episodio. Se gostas da historia, se pasaches un bo rato ouvindo este episodio, lembra que podes nos seguir a escoitar a través das nosas contas en Spreaker, iVoox ou ben en iTunes,
na conta de Facemos Historia. Podes visitar o noso blog facemoshistoria.wordpress.com, onde atoparás as referencias deste episodio. Non dubidedes en vos suscribir ao noso podcast en calquera das plataformas indicadas ou a través da nosa canle de YouTube. Non te perdas a nosa cita semanal e, como non, se queres contactar con nós para calquera tipo de consulta ou suxestión, podes facelo a través do noso correo electrónico facemoshistoria@gmail.com ou da nosa conta en Twitter @facemoshistoria. Agradecendo a vosa atención, despedímonos até o próximo episodio.